Reforzamos a nosa política de prevención dos desafiuzamentos e a actuación prosigue. Dispoñemos dunha completa batería de medidas para que ninguna familia galega se quede na rúa. O programa de vivendas baleiras, o bono de alugueiro social, os convenios coas entidades financeiras que están evitando desaloxos. Hoxe reforzamos un destes programas, o programa Reconduce. Ata agora só tiña unha sede, unha única oficina para toda Galicia. Agora distribuímos nas 7 cidades galegas un punto, unha oficina atendida por especialistas que está a disposición de todas as familias ante risco de desaloxo, ben por impago de hipotecario ou ben agora tamén por impago de rendas de aluguer. Por iso vamos contratar 16 técnicos que son asesores, traballadores sociais, especialistas na intermediación. Multiplicamos o alcance do programa Reconduce, que dende o ano 13 estaba funcionando con unha única oficina central e que supuxo dende o ano 13 atención a máis de 500 familias.